María e viñamos para o nacemento. Vostedes son Xosé e María. Non nos fagan rir. Que si, rapazas, que o somos. E logo, non temos pinta diso. Ai, eu non sei nada. Se vostedes din que son Xosé e María, serán, pero que non teñen pinta diso. Pero ben, póñense logo aí sentadinos. Un aquí e outro aí. Pero é o neno, porque vostede non está embarazada nin é o neno. O neno, Deus dirá, non nos sabemos nada do neno. Hai moitos nenos polo mundo. Cada un de nós leva un neno no corazón e non nos gusta deixar nacer. Por iso hoxe podría ser o día do seu nacemento. O que nos faltaba, un nacemento sen neno. Cando saiba dunha miña lle dará algo, e a xente tamén, porque non creo que les guste ver o nacemento sen neno. Fainos caso. Deixemos a cousa así. Para este nacemento cada un ten que traer o seu neno. Vale, vale, eu non digo nada. O Nadal, xa chega o Nadal. E os Sánchez deste cólico lo celebrar. Hey, o Nadal, xa chega o Nadal. Vanse niñas moi bonitas, imos a cantar. Eu son o anxo do Señor e traio unha grande noticia. Hai paz en toda Galicia. O que faltaba na función. Un respecto, señora, o anxo, o que sexa. Non sei que estamos no festival e non representan o nacemento. Pois por iso, eu son anxo. E ao nacer Xesús, todos están invitados a ser novos e diferentes. E por iso, eu son un anxo diferente. Machiño, isto non hai que o entenda. Primeiro Xosé e María que non traen o neno e agora un anxo medio tolo. Se queres, ensinamos o cartel que vou poñer aquí. Axudade, mío está de estampos. E ti tamén, que faz que non botas unha man? Vou, tranquiliño, Xa nos chegou o Nadal, xa é tempo de soñar. O Nadal, xa chegou. Ai, minha filhinha, vou. Pero como que se foi? O anxo tiña que estar aquí quietiño ao pé do nacemento. E que ao final isto non é o nacemento nin é nada. Porque para empezar, vos por que non trouxestes o neno? Dalle co neno, non che dixe que para este nacemento non hai que traer o neno? Cada un de nós leva un neno no corazón, e só ten que deixaros nacer pesada. Pero como non imos ser pesadas? Se somos as encargadas da obra, aquí non hai nin neno, nin anxo nin pastores, isto é un desastre. E tranquila, muller, que todo ten arranxo. Tranquila, tranquila, pero como queres que estea tranquila? Onde están os pastores? Onde? Dimo! Os pastores estamos aquí. Eu son Daniela. Eu son Manuela. Eu son Nito. Eu son Elizabeth. Eu son Ethan. Pois, que queres que vos diga? Non me tendes moita pinta de pastores. Ai, pois os pastores é de primeira clase. Estábamos na casa vendo televisión e vimos o anxo que nos decía que era tempo de soñar. O toleirán que veu aquí, ó. Pois leva unha cascata nas mans, como antes das manifestacións. Mirade, esta está aquí. Pois claro que esa pintada igualina que esta. Xa nos chegou o Nadal, xa é tempo de soñar. Ben, e que máis? Rapidinho. Iso non se encargas de montar o velado. Isto non pinta nada ben. Pois, como decía o anxo, é a tempo de soñar. Nos puximos a soñar. Como que soñar? Di iso, a soñar. Ti nunca soñaste. Alguna vez sí, pero dormindo. As veces son cousas que non se te poden contar. Pois tamén se te pode soñar, pero es que non son as cousas normales para
fago os soños. Eu tamén. A ver, ti, Eu tamén. E eu tamén. A ver, ó, que isto non ten xeito. Aquí ninguén sabe nada. Así ninguén sabe dos vosos soños. Pero que os lean. Calade logo todos. A ver, ti, cal é o teu soño? Pois que todos os nenos veden rodeados de amor, apoio e cuidado. E o teu? Que todos os nenos teñan a oportunidade de recibir educaciones de calidade. E o teu? que os nenos de todo o mundo teñen a oportunidade dun futuro libre de pobreza. E o teu cal é? Que todos os nenos poden vivir nun entorno de paz. E o teu cal é? Que todos os nenos teñan acceso á atención médica. Nós adelantamos no traballo, que marchamos, que temos que marchar. Não marcharse nada. Já se nos marchou trabalhando anjo. Aqui não sai ninguém. Venhamos muito cuidados. Aqui não sai ninguém. Pero, señor, vostede ven equivocado. Nós non somos nin políticos nin militares. Nós somos xente de aldea, de Forcarei, que estamos facendo o nacemento. Non veño equivocado, non. Eu son Herodes. Onde está o neno? Onde está o neno? Xa nos chegou o Nadal. Xa é tempo de soñar. Soñar, soñar. Vamos de soñar. Onde está o neno? Onde está o neno? Señor, aquí non hai neno, aquí solamente hai soños. O neno levámosle todo no corazón. Se quere matar o neno, vai ter que matar a todos. Pois tú como gusta matarlos a todos? Non sabías que está prohibido? Pero, señor, os soños non son malos, os soños son para mellorar a vida. E iso é o que quere o noso señor. O noso señor, aquí non hai máis señor pa mí. Sabes quen son eu? Dixo que era Herodes. Podesme chamar como queiras. Eu son Herodes, o señor do Riñeiro, o señor da Emilia, o señor do Malmo. Son aburridas, pero eu son señor e o meu oficio é acabar con neno. Onde está o neno? Onde está o neno? Xa lle dixemos, señor, que aquí non hai neno, non hai máis que soños. Pois quero acabar cos soños. Non é doado acabar cos soños. Para min todo é doado. Se matan os nosos soños, nacerán con máis forzas os nosos fillos. Sempre curados e sempre houve soños, porque o neno levámosle todo no corazón. O neno? Así que logo hai neno. Estades me volvendo tolos. Eu marcho, que teño que marchar. Hoxe nacen moitos nenos e quero acabar con todos. Mira, a ver se marchou, oh. Non vexo a ninguén. Aí si veo unha muller, pero non é ele. Ten tamén cara aquí. Pode ser. Adiante, adiante. Vostede que quería? Téñeme que perdoar, que igual veño molestar, pero eu ando a miño despistada. Eu tiña que ir facer de rei mao para un nacemento, e non atopo sitio nin teño roupa, xeito nin nada. Tranquila, ven vostede moi ben. Nós tamén estábamos facendo un nacemento. E iso é o que nos faltaba, un reimado. E polo da roupa, que máis dá? Non ve? Aquí ninguén ten roupas de nacemento. Aquí a xente é moi moderna. Pois alégrome moito, mira que ben, quitaron a parte e a pena que traía no corazón, porque a outra parte non hai que maquite. E logo, señor, E vostede será a María? Sí, señor, é a María, a miña mulleriña. Pois mira, eu traio malas noticias para o nacemento, pero con falalas non adiantamos nada. Malas noticias? Por xa estamos nos grandes sustos. Mire, no mundo hai moitos nenos en situación de pobreza, sen comida, sen roupa, sen xoguetes. Cada un
empeñado naquilo que soña. Eu tamén penso así, ademais, os magos sempre fixemos realidade o que parecía un soño. O meu oficio é ensinar a soñar, pero hai pouca xente que quere aprender a soñar. Todos os que aquí estamos queremos soñar. Foi unha pena que chegase